6, 7, 8, 9, 10 números. Se lle sumas son 2 e con outro máis son xo 10. 5, 4, 3, 2, 1 radiante pra raxa fun. Somos nosos bloques de números. Hola, 4. Hola, 8. Sabes que? Que? Son un cadrado. Xa o sei. Son o único cadrado do mundo. Que si, ó. Son o único cadrado do mundo. Non te debes preocupar. 8 bloque vai te animar. 8 bloque, reorganízate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, reorganízate. Que che parece? Es un cadrado cun... Rato. Iso non importa. Oh, lamento, 4. O rato, eu. Ah, Eu, o rato. Mira. 8 Mais é igual a... 9. Ese son eu. O prazer é meu. un cadrado. Hola. Un cadrado grande. Oh. 2 cadrados grandes. Alguén ten un pano. Noto cóxegas no nariz. Achú, 9. menos É igual a 8. Un cadrado. Sí. 1, 2, 3, 4. 4 lados, como a min. 1, 2, 3, 4. 4 esquinas, como a min. Sí, son un cadrado, como a ti. Entón, por que tes un número 9 en riba, parviño? Explico, chu. 1, 2, 3, 3 bloques no máis alto. 1, 2, 3, outros 3 no medio. 1, 2, 3, 3 bloques teño abaixo. 3 filas ves, 3 filas hai. 3 filas de 3 bloques son 9 fan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cóxegas no nariz. Ah, mellor así. Achú! 1, 2, 3, 3 bloques deste lado. 1, 2, 3, no medio de arriba abaixo. 1, 2, 3, paso ben contando. 3 columnas de 3, moito que contar, como podes ver. Todos son 9 fan. Exacto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 bloques, arriba e abaixo. Tanto ten como queiras contar. Dacho mesmo en ambos lados. Mido de alto e ancho igual. Un cadrado coma ti son. Eu 3 por 3, ti 2 por 2. Eu 2 por 2, 3 por 3 ti. Un cadrado es como a min. Somos unha parella moi peculiar. Os dous compartimos a forma sen sermos iguais. 2 bloques, arriba e abaixo. Tanto ten como queiras contar. Dacho mesmo en ambos lados. Mido de alto e ancho igual. Un cadrado como a ti son. Eu 3 por 3. Eu 2 por 2. Un cadrado son. Achú! Sí, un cadrado son. Eu 3 por 3, ti 2 por 2. Eu 2 por 2, 3 por 3 ti. Un cadrado es. Un cadrado es. Un cadrado es como a min. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¡Cadrados!